existe un convenio aprobado entre o Concello e Panelfa, concretamente de outubro de 2012, onde se lle concedía a esta empresa a concesión das instalacións empresariais por o prazo de 25 anos. Agora, o que pretende a empresa, unha vez que mudou as instalacións para a parcela de enfrente, é cedera ou subarrendada, mellor dito, traspasada a unha terceira, que neste caso é Ingeniería de Proxectos Marinos S.L., pero nos atopamos no expediente que por esa cesión de Panelfa a unha terceira empresa, se acordou que esa terceira empresa lle vai a pagar a Panelfa 310.000 euros. En todo caso, o contrato sería, esa cesión a esa terceira empresa sería por o plazo de 20 anos, e que o que nos damos conta é que esa terceira empresa lle vai a pagar ao Concello unha cantidade inferior que a cantidade que lle vai a pagar a Panelfa polo subarrendo. É dicir, o que estamos vendo é que a empresa concesionaria actual, que quere desfacerse desas instalacións, non a vai a ceder ao Concello de maneira... non a vai a pôr a disposición do Concello para que o Concello a poda volver a conceder a unha terceira empresa, sino que o que pretende é quitar beneficio co suelo e cas propiedades municipales. É dicir, o que se pretende é que unha empresa que pretende deixar de utilizar esas instalacións faga negocio co patrimonio municipal. Iso é inasumible. Vamos a ver, se a empresa quere ceder ou deixar de utilizar esas instalacións, o que ten que ceder directamente ao Concello, o Concello pode dispor dela e cederá, abrir un novo contrato de cesión para que alguna empresa interesada poda volver a optar a estas instalacións. O que non está o patrimonio municipal é para que terceiras empresas paguen negocio con ele. É dicir, isto, o Concello non é unha inmobiliaria, nin terceiras empresas, en este caso, que vai unha cesión, tampouco son inmobiliarias que podan utilizar o patrimonio municipal para quitar un rendimento. Simplemente, ese patrimonio municipal é para que as empresas podan ter unha actividade empresarial e dar traballo a xente, se pode ser, de mos.